recurrimos a las expresiones cristianas, hay un autor cristiano muy famoso en términos de religión, que es San Agustín, que cita un salmo, creo que es San Agustín, quizá no sea el autor el mismo, de un salmo, citando la Biblia, que dice: el vino alegra el corazón. Y ha pasado a tener un sentido festivo también, porque no hay celebración donde el vino no sea un elemento principal. En el Evangelio aparece otro pasaje también estupendo, que es las bodas de Canaán. El Evangelio lo narra como un milagro de que convierte unas tinajas de agua en vino. Na cultura do viño é importante salientar un aspecto básico, e é que tradicionalmente o viño representaba pois, un elemento fundamental para a vida cotiá da xente, para a supervivencia e para manter azos, ánimos, nunha vida ardua, difícil, sobre a cal pairaba a fantasma da morte con frecuencia, verdad? A xente morría moi cedo, con 30, 40 anos. O viño cumplía tantas funcións, tantas, que realmente podemos decir que ter viño ou carecer del significaba vivir cunha certa calidade de vida ou ter, pola contra, unha vida mesquiña, unha vida moi arrastrada. O viño cumplía unha función de alimento para empezar, eran calorías a un bo prezo. Ademais, significaba un medicamento. O viño quente para os catarros. O viño está na terapéutica popular dos menciñeiros en casi que todas as fórmulas de curación. O viño era, ademais, un elemento primordial para a sociabilidade. Nas tabernas, os homes encontrábanse, socializábanse, intercambiaban información e disfrutaban un pouco dun momento de lecer. En fin, que era realmente aquilo que daba azos para erguerse nunha mañá de inverno e ir traballar, ir sachar pois, no campo, nos eidos, con xiada se cadra. Entón, pois, o viño, con unha codia de pan de millo, era primordial para ter esas enerxías indispensables para afrontar a tarefa, para traballar e para vivir. É tan importante que moitas partes de Galicia, onde a climatoloxía é moi hostil, moi dificultosa, así é todo, a xente esforzábase en cultivar o viño. E o cultivou durante centos de anos. O viño forma parte da supervivencia, e entón era moi normal que a xente mariñeira, por exemplo, cando escotaba diñeiro para sufragar os gastos inherentes á tarefa pesqueira, pois tamén o viño formara parte destes gastos que facían en comandita, verdad? Unha endeita, para endeita, que era pesca entre todos, e así mesmo, pois tamén o viño estaba no momento das celebracións, nas feiras, aquí no Barrazo, cando un lle vendía unha vaca a outro, por exemplo, decía: veña un viño e morra o conto. Na cultura popular do viño hai unha maneira moi particular de estimar, de valorar os viños, e era, primordiales, os premios primordiales para a xente común era os tintos, eran os máis abondosos, os máis baratos, os máis doados de elaborar, e, polo tanto, era o que a xente bebía primordialmente. Os blancos eran un pouco viños máis refinados. Tamén no Morrazo, onde era indispensable para a supervivencia e para ter calidade de vida dispor de viño, o tinto era primordial, abrouxadoramente. Ben, a xente consideraba que ese tinto, se tiña un corpo, densidade, se tintaba ben a cunca branca de porcelana, deixaba feita ben perfiladiña a flor do viño, a rosa do viño, porque deixaba trazas ao esvarar polas ladeiras da cunca, entón era un bo viño, un viño que alimentaba. A xente sempre tivo un gran aprezo por este tinto, que combina tan ben cos alimentos do Atlántico. Galicia e Morrazo somos terras atlánticas, é a gastronomía que se chama da dieta atlántica, que nos une con todo o arco atlántico que discurre paralela ao Camiño de Santiago, e este é un dos lugares máxicos onde polo que o camiño atravesa e polo que os ventos mareiros do Atlántico abanea as vireiras que aportan esta savia da terra que é o viño tinto, que van tamén coas sardiñas, co peixe da zona, coa carne de vacún, que é tradicional aquí, de bastante calidade, en fin, que a gastronomía e viño maridan moi axeitadamente neste Morrazo, nesta indicación xeográfica protexida.